pandeireta, que toca pandeireta aos seus 100 anos. Aí a tedes. Maruja, la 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 la. Ole! Vas cantar, Maruja? Como estás? Aquí a teñen Maruja, fixo 100 anos hai un mes, o 7 de abril, dixache? O 7 de abril. O 9. O 9. O 9, o día 9. 100 anos, que tal estás? Vamos tirando. A ver, dime a verdade, non me digas vamos tirando, dime, estou ben, estou mal, dime a verdade. Home, claro, vai un cansado. Díxome que o único que lle doi son as mans. Además, Sí. Pero que pola artrose. de tanto estuve a traballar, estuve a servir, e a lavar roupa, cando non había lavadoras. Porque ti traballache na casa dun médico, non? Me dixeron. Non porrei. Pero traballache moito, non? Hasta que me casei. Hasta que te casache. O casar parache de traballar. Despois vieron os fillos. Cantos fillos? 7. 7 fillos? 7. A ver se me engañei, a ver se me engañei. No, 7 Tiña fillos. un Maruja, Conta, Maruja. Carlos, Picho, Picho, Manuela, Isabel, Isabel, falta un. Morromón. Son 6. Netos, netas, Ai, netos non sei cantos teño. pero moitos. Moitos non 50, teño, 60. non, que va. Bisnetos, no. Bisnetos, Sí, tes bisnetos? eu creo que teño. Asa 120 anos que tes. a miña filla. E vives cunha das fillas, non? Con Isabel. Coa que con Isabel. Claro, vivides ben, non? A me contaron que pasades moi ben. No Monte da Peneda. Pero festa e ir aos restaurantes que che gusta todos os días. Vou ao casas todos os días. Sí. A este restaurante casas. Para falar coa xente que vai a casa sola. E que tomas ali? Se quer un café, tomo un café. Ajá. Claro. Porque tú podes comer de todo. Entón, este corpo que está Non mantido. creo. Sí, un cacho de touciño como sin nada. Touciño? Entón, que sea. Touciño, carne, chourizo. Chourizo agora non me gusta moito. Por qué? Xa me gustou máis. Que tía, De onde che ven o alcume? Por que te chaman Maruja do Caramacho? Por que te chaman a do Caramacho? Porque como me chamaban yo Caramacho. Ah, vale. O teu home era o Caramacho e a ti puñaronche Maruja do Caramacho. Claro, eu sou a ceira. Tu casáchete moi nova, entón. Sí, teño 18 anos. 18 anos. Pero fíxate o que dixo, que a mí me gusta moito máis ese alcume. A feira chamante. Sí, Maruja da ceira. Porque es como a feiro. Son da Alxán, tiña aquel apoio. Aquel apoio. En cambio, o meu home chamaban yo Caramacho. Claro. Xer que lle chaman a feira tamén porque ela é forte, como a feiro. Iso foi o que me contaron a mí. Entón, que este corpo está... Estás ben, Non estuveche enferma nunca así mal? No. Pastillas tomas, no? No. Algunha sí, Maruja. No. Sí. No, pues Algunha tomas. non tomo, pois desa, non tomo nada. Como non vas tomar ninguna pastilla con 100 anos? Non tomo, non. Nada de nada? Nin colesterol, nin tensión, nin nada? No. De momento, non. Non tomo un poquinho cansada porque é edad. Pues normal que pode ser a edad perfectamente, Maruja. Seguramente. Pode ser a edad perfectamente. A mí o que me dixeron é que camiñas todos os días. Hasta casas. Hasta o Casas, que tes 2 kilómetros. Un ida e un de volta. Xa está, que non sei, como se acha máis. Toma. Eu vivo na Peneda. Sí. Sabes onde é Peneda? A verdad que non me dou conta, pero... E vas a andar En Souto Maior. todos os días vas a andar? É que vamos na casa, sola. Na casa. Pero solo non vives, vives a filla. Con Sabel. Sabel. Vale. Estamos vendo imaxes desa celebración dos 100 anos. Recordamos que nos coñecemos a Maruja precisamente no seu aniversario. Sí, 100 anos ali foi Antonio Mosquera. Fixemos unha sorpresa porque saludamos dende a televisión, acordas? Sí. Estamos vendo cando sopla as candeas, cando sopla as velas. Pediche desexo? Pediches un desexo, soplar as velas? Hasta non me acordo. Non te acordas? Ela xa está ben. Tu que máis queres na vida? Non me acordo. Non? Unha fichiña de viño. Unha fichiña de viño. Viño podes tomar viño tamén? É todo. Oye, entón. E que tomas unha copiña cada día? Cando teño, tomo. Cando non teño, non. Cando non ten... Claro, se non o podes tomar, evidentemente. Home, claro, É que a mí me contaron que como desexo dos 100 anos pediras a compañía dun mozo novo. Non sei se dun mozo novo ou un máis novo que tú. Se quero un home novo. Un beixo son eu. No, máis vello non é fácil encontralo tampouco, Maruja? Ben xo dixo eu. No, é máis fácil encontralo máis novo. No. A que lle chamas tú máis novo? 80? Bueno, para min. Sí. Que sea ese 30 niños. Como 30 anos. Entón, eu quero que sea novo. De 30 Que anos? non me achina nada.
Eu quero que vai chequear. Bueno, hai que mirar, claro. De 30 anos. De 30, el que era de 30. Bueno, pode parecer. Oi. Todos os anos do noso compañeiro Antonio Mosquera. Antonio Mosquera ben chavalía. O compañeiro que foi ali. Oi, eu para que era un home vello. A vello son eu. Tamén ten razón. Oi, se me quer checar algo non podo. É un novo chica, non? Non sei, non me vin en unha tesitura de tal diferencia de idade. Pero tú desde que morreu o teu home, que hai máis de 25 anos, non volviche a ter mozo, ni nada? Non quixo máis home. Non? Non quixo máis. Non quixeche máis lío? Non. Andaban todos me andaban, pero... Andaban detrás de ti? Andaban, querían... Pola pensión de viuda? Querían collar chichi, Pola pensión? Querían collar de baixo, o de arriba, o de baixo. Oh! O de baixo que é? Oh! Non sei, creo que non está a falar da pensión, Roberto. Non sei. Chámame parvo, pero creo que non está falando da pensión. Non, terá un baixo alquilado, algo. Igual tes un baixo alquilado ou algo así. Vale. Pode ser. Tes un baixo, vale, non sabía. E que tal está o baixo, Moi ben. Moi ben. Está ben. Tamén non... Diz que Está dende para que... entrar a vivir. Sí. Se me miran escapa un cousa, me podo arrancar. Maruja, dis que dende que enviudache non quixeche máis relacións, no. pero a min contarme, isto que quedoume grabado porque nese programa traballaba eu, e contarme que foras unha vez o programa Acompáñenos do Piñeiro, que nos deixou aí pouco unha vez a buscar un mozo. Sí. Fora, o programa? De broma, de... Foras de broma. Pero chamarante, algún chamou. No, sempre de broma. Pero tú tes plata? Oh, cheo, plata. Pero non sei, tes ou non tes? Sí. Aquí dentro fajo así e terro. Tes propiedades, tes propiedades, tes boa pensión. A pensión é que me dan. A pensión é pequena, non? É pequena. Maruja, que me están dicindo que tes uns ollos ben fermosos. Traes as gafas por algún problema de saúde ou porque che molesta a luz? Por que? As gafas de sol? Eu nunca ando con gafas de sol, traio... Pois ahora trae as Hoxe postas. sí, porque estou aquí, pero no. Non sei. É por mirar televisión? Sí. Pero quitas gafas, home. Porque sí. E que queremos ver os ollos que tes? Chorramos ollo, mira. Pero son moi bonitos, Moita claridade. Hai moita claridade. Chorramos Pois ollo. ponte cómodo, entón. Sí. Son fermosos, pero ponte. Estás moi guapa. Eu non creo que teñas 100 anos. A ti apuntaronche mal. Anotaronte mal cando naciche. No. Tú non podes ter 100. Tú terás 85. Porque non miraron de arriba a baixo. Moito 100, Con moitos anos, claro que sí. Sin tomar unha pastilla, ya tes. No. De momento, no. Maruja, queda algún soño por cumplir na vida? Algún soño por cumplir na vida? Ahora, vaya que vou. Tú veches unha boa vida ou non? Se fora nova, me pedía un sueño, pero ahora vaya que vou pedir. Agora, de bella jaiteira, polo que vexo. No, é gratis o bastón que me axuda. A ver o bastón. Se non é o bastón, que pago eu? O bastón é bo, O Bueno, bastón pero andas ben, se vas a andar 2 kilómetros cada día, ando da Peneda ao Casas. co bastón. Sí, levo. Vas tú sola? Vas acompañada? Vou sola, home. Aí vas sola? Entón non vou sola, vou. A ver, que me dixo varias veces a Penedo Casas. Vou mirar canto camiñas o día, Vou mirar o canto camiñas o día. Dicíache antes, tú veches unha boa vida? A servir. A servir, E despois a criar netos. a criar netos. E depois a criar os fillos. Tengo 6 fillos. 6 fillos, claro. Ah. E a mellor non había sempre para darlles, non? Pero tú consideras que tú veches unha boa vida ou non? Bueno, boa e mala. Boa e mala, non? Boa e mala. Se tuvera isto, nada, é diñela boa, Non pero... había plata. Aí está, non había... Pero tú veches salud. Ai, sí, salud, sí. É máis importante que os cartos, É ou non? verdade, é verdade. Canta xente ten cartos e non... E non ten salud, é verdade, isto é verdade. Tú hasta canto contas votarte, máis ou menos? 120? Hasta que Dios me leve. Aí está. Eres religiosa? Tal arriba a Peneriña, eu estou en baixo. E a Peneriña está en riba. Tío, eres religiosa? Aí eu son. Sí. E nunca vou á misa. Nunca vas? Non, tú non vale. Non, tú non vas para arriba. Nunca vou á No, misa. Tú non vas ao cero, Pero mira, no. Pero mira, non critico de nadie, que é o máis importante. Iso é ben. Non critico de nadie. Estou na miña casa, estou con os fillos, Non te chega iso para ir ao cero. e non me quero. Si que lle chega, de cando ves pola misa na televisión. No. A misa pola na televisión. A veces soy, a veces non. Ves? Xa está, con iso chega. Sí, a veces. Estaba mirando, tes medio kilómetro, algo máis de medio kilómetro da Peneda ata o restaurante. E vas todos os días e de volta. Sí, ai. 1 kilómetro. Sí. Sí, ai. E que tomas no restaurante? Desde- Que tomas no restaurante? A veces non tomo nada, eu tomo un cafezinho por ir ali. Un café? Un cafezinho con leite e a miña cena.
Despois non tengo Cenas nada. un café con leite? Despois non tengo máis nada. Non cenas nada? Despois non. Agora non traballo. No, que fora nova é que non comía, agora que vou comer. Pero non tes fame ou que? Non tes fame? Non. Entón estive aquí e non teño fame nenhuma. Non, a galleta seguro que che gusta, non? Bueno, non. Sí. Unha galleta cómena, un Unha calado. galleta gusta, che. Calquera, pero... Uns caramelos. Unha de vez en caramelos, cuando. non? O caramelado non me gusta. No? Non. Non. O viño sí. Cando ten toma viño, Ai, cando o non, viño non. sí, o viño O viño, si, o viño faiche ben, Ai, o viño sí, o viño é ben. Unha botella cada día, verdad? Non, va. Un vasiño, a mediodía. Un vasiño. Un vasiño, sí. Maruja, un placer, coñecerte en persoa. Es maravillosa. Aí con 100 anos casi un mes. Que maravilla. Gustouche vir aquí? Ai, sí. Sí? Bueno. Pero el que escollo que a mí non fai caso. El que escollo que a mí non fai caso. Pues Maruja, un placer. Moitísimas grazas por acompañarnos esta tarde. Moitas Gracias, gracias. Maruja, toma bastón. Estás moi guapa, moi guapa. Está guapísima. Guapísima é a salud, sabes? A salud. O salute, se con 100 anos mira como está Maruja. Pues máis que a nós. Estamos bastante peor. Nos peor que ela. ¿Verdad?